Boas, chámame Aurora, cando rapeo son a Ravelo eu quero facer un disco de reggaetón, electrónica e música tradicional. A ver, non teño nada claro como quero facer este vídeo, porque non quero vender un produto, non quero venderme a min, non quero convencer a ninguén de nada, simplemente quero contar o que quero facer e ao mesmo tempo teño como moitísima ilusión porque este proxecto saia adiante, entón vou intentar contalo desde a miña honestidade, que é suor e que é o que preciso. Eu xa hai moito tempo que tiña ganas de facer reggaetón. Entón, despois de sacar unha maqueta o ano pasado de rap, empecé un pouco a pensar ideas, a compoñer, a facer cousas pois para facer un disco un pouco máis grande, principalmente mesturando isto, música de raíz e reggaetón. Entón, máis ou menos como pola primavera deste ano de 2021, falei con Petrovski, que é un produtor de bases, propuxenlle o proxecto se quería participar, dixo que pa diante, empezamos a quedar, a facer cousas que a verdade é que estaban sonando moi guai. Entón, pois, así empezou todo. Eu xa viña producindo pola miña conta algunhas bases, algunhas cousas, viña, sobre todo, pensando moitas ideas que era o que quería facer e compoñendo. Despois de empezar a quedar con Petrovski, ver que a cousa pois pintaba, que iba pa diante, un día falei con Bea e con Eire, que teñan a produtora Cru de audiovisuais, e propuxenlles facer un vídeo para o proxecto. Non quero adornalo demais, pero a verdade é que tanto o disco como o vídeo pinta que van estar guapísimos. Neste disco o que quería facer era xuntar dous mundos que a mí me flipan moitísimo, que é por un lado a música tradicional e por outro a música electrónica. Quería utilizar sonidos como os sintetizadores, os efectos que se producen na electrónica, pero ao mesmo tempo utilizar pandeiros, cunchas, gaitas, zanfonas, e ademais mesturar, pois por exemplo, ritmos como a rumba co reggaetón, a xota co jungle, a muñeira co hardtech, e basicamente isto é. E ao final facer o que máis me gusta, que é rapear, expresar as cousas que quero dicir, por callear, vacilar un pouco, facer música para xogar en directo e improvisar. A ver, sinceramente, o que quería con este disco era facer música pas miñas colegas. Reggaetón para perrear duro, para bailar de festa, para lijar, para falar abertamente de sexo e obviamente da opresión que se vive, que se sinte vivindo na marxe do sistema. E da necesidade imperiosa de reventalo todo. Pero principalmente facer música para bailar, coas colegas. Facer un disco e un vídeo custa pasta. En xeral, casi todas as persoas que nos autoproducimos todo e nos facemos todo, o que facemos pois é currar o mellor de outras cousas ou sacar pasta de onde podemos para autoxestionarnos e autofinanciarnos todo. Ou aprendemos a facer todo nós, ou liamos a colegas, ou pagamos a peña que o sabe facer. Eu penso que a xente que leva un tempo pois tira de aforros ou de currar noutras cousas ou de facer directos. Eu sinto un privilexio forte porque desde peque meus pais pagáronme clases para que eu aprendese a facer música, e porque agora mesmo, o sea, tamén é un privilexio agora mesmo ter curro, porque é co que eu empecé a poder facer estas cousas en realidade. O tema é que este disco en concreto é bastante gordo para min, van ser alrededor de 14 temas, un videoclip profesional con unha equipa bastante grande, e eu quería que a xente cobrara polo curro. Entón, pois pensei que iso, que facer un crowdfunding era a forma en que poder facer todo isto e poder facelo de forma independente e autoxestionada. Entón, quería contarvos simplemente de que vai a idea, de que vai o proxecto, para quen queira, pois que poda entrar no Berkami, poñer pasta, sumar un pouco aí en plan entre todo o mundo e así poder facelo. Se non podedes poñer pasta, pois compartilo a xente que lle mole e, bueno, pois facelo deste xeito. Estou bastante cajado porque non sei se vai haber xente abondo que poña para isto, pero imos a ver que é o que pasa. E nada, que moitas grazas por escoitar, se vos presta tanto como a min esta idea, compartidea, nada, entrade no Berkami, que hai recompensas que están moi guapas, e vamos a ver que pasa.